A miña entrada en política foi froito da casualidade. Rematados os meus estudios, a licenciatura de Xeografía e Historia, voume a traballar para a Radio Municipal, aquí en Melide. Ali ocupo o cargo de dirección e fago tamén programas de radio. A partir de aí son convidada a formar parte da candidatura do Partido Popular. Iba de número 9. Nin por asombro me iba a imaginar que eu iba a entrar de concelleira. Froito da casualidade ou do bo traballo realizado naquel momento, o Partido Popular saca unha maioría absoluta moi folgada, ten 9 concelleiros e eu ocupo un posto despois, ao longo dos 4 anos seguintes, que é desenrolar unha faceta moi importante e moi bonita, que é ser concelleira con dedicación exclusiva no apartado de Cultura, Deportes e Medios de Comunicación. A partir de aí, na seguinte legislatura, vou de número 5 e posteriormente véxome coa alcaldía en riba. Un reto moi importante, sin dúbida alguna. Reto que asumín con moita responsabilidade e do cal estou orgullosa. Foi un traballo arreo que durou moi pouquiño tempo. E agora, de novo, pois temos un obxectivo, e o obxectivo é que o Partido Popular acade a maioría absoluta, e que acade eses 9 concelleiros que acabou no seu día cando eu comecei en política. Estou seguro de que o imos a conseguir. Ímolo conseguir polo traballo intenso realizado ao longo destes 4 anos. E ímolo conseguir porque a xente de Melide percatouse que un bipartito leva a un concello a un fracaso. Un fracaso porque non se trata de un alcalde, sino que son 2 alcaldes. E a toma de decisións entre 2 alcaldes e 2 ideoloxías distintas é moi complicado. Acompáñanme 23 persoas nesta candidatura, homes e mulleres, mozas e mozas, que comparten un denominador común, que van á política porque estamos convencidos que dende a política se pode facer moito por Melide e polo noso futuro. Que opinión lle merece as declaracións da actual alcaldesa de Melide, a nacionalista Socorro Cea, cando dixo que o BNG nas pasadas eleccións municipais estivera a piques de sacar a maioría absoluta? Comezamos hoxe a campaña electoral con un obxectivo fundamental, que é seguir gobernando en Melide, gobernar con maioría absoluta. Estivemos a piques de conseguilo hai 4 anos e agora estamos convencidos de que vamos a obter a maioría absoluta. Eu estou acostumado a escoitarlle a candidata nacionalista por Melide, a actual alcaldesa, moitísimas cousas que nada teñen que ver coa realidade. O Partido Popular quedaronlle 18 votos para arrebatarlle un concelleiro ao Bloque Nacionalista Galego. O Partido Popular foi sempre, en todas as eleccións, o partido máis votado. Nas autonómicas, nas europeas, nas nacionais, é dicir, xa houbo 3 dende as anteriores locais. O puñadiño de votos faltanos ao Partido Popular, ese puñado de votos ímolo conseguir. Nós seguimos na mesma liña, que é a que queremos un goberno de un solo, de un proxecto solo, de unha sola ideoloxía, que neste caso é o proxecto que eu lidero e que é o proxecto do Partido Popular. Eles non poden dicir o mesmo porque tanto o Bloque Nacionalista Galego como o PSOE agora mesmo están facendo unha campaña en conxunto cuya arma arroxadiza é o Partido Popular. En vez de coller e ver e mirar hacia o seu interior todo o daño que lle fixeron a Melide e aos melidenses ao longo destes 4 anos. 4 anos que foron fantásticos, no que a recursos de outras administracións se trata. Foi o Plan E, foron plans anticrise, valoraba o Socorro Cea en 7 millóns de euros, pero é que a Xunta de Galicia en tan só 2 anos invertiu aquí en Melide, é dicir, nos 2 últimos anos nos cales goberna Feijóo, 10 millóns de euros. Terános que dar unha explicación de onde invertiu eses cartos, porque non se fixo ninguna sola gran obra comenzada por eles aquí nesta vila, pero pola contra sí que nos deixa unha amarga herdanza, preto de 4 millóns de euros de débeda, dos cales parte son débeda bancaria e parte facturas sin recoñecer.